Moi bo día. Grazas, presidente. Bo día, señor Villanueva. A verdade é que nos parece unha absoluta frivolidade que se fale aquí, en sede parlamentaria do País das Maravillas, cando acaba de producirse a morte dunha persoa a pasada fin de semana por un fallo precisamente na actuación das emerxencias sanitarias que chegaron máis de 50 minutos tarde para atender unha urxencia. Por lo tanto, eu creo que cando menos o que se debería facer aquí é mostrar o pesar por estes feitos e non vir con estas frivolidades. Porque, ademais, estamos a falar dunha zona que ten graves carencias en materia de emerxencias, tanto sanitarias como tamén de salvamento. A mesma zona da que imos falar agora, por exemplo, no caso de Forcarei, Dozón, Cerdedo Cotobade, teñen tamén estas mesmas carencias en materia de emerxencias sanitarias. E isto ven dunha lei que foi aprobada no ano 2007 e que aínda está sin cumprir. Recentemente a Xunta, no seu programa electoral, falaba de facer unha nova lei. Estamos aínda agardando, está rematando a legislatura por esta nova lei, pero a realidade é que está sin cumprir e isto non é unha cuestión menor porque ten que ver coa desprotección da poboación diante de situacións graves de emerxencia, porque, por exemplo, hai un mandato nesa lei de aprobar o Plan Territorial de Protección Civil de Galicia e os plans sectoriais. E aquí falouse agora do PEIFOGA, que foi actualizado no ano 2015, non recentemente, no 2015, desde ese momento xa pasaron cousas moi graves que ao mellor obrigan a actualizar outra vez o PEIFOGA e a analizar por que non se coñecen todos estes plans que aparecen aquí a respecto das medidas de protección e de autoprotección en xeral de divulgación. Vostedes acaban de recoñecer aquí mesmo que non está divulgado este plan. E isto é moi preocupante. E viuse nos grandes incendios do 2017, que fallou estrepitosamente ese plan. Foi un caos absoluto, non? E a xente non sabía como reaccionar. Nin sabían as forzas de seguridade moitas veces como reaccionar. Vostedes teñen tamén a obriga de fixar as directrices de política de prevención e autoprotección e a Xunta de Galiza debe facer, segundo esta lei, debía facer no prazo de 6 meses, a elaboración dun plan director de servicios contra incendios e de salvamento que definirá o modelo de reordenación territorial e estrutura operativa destes servizos, o famoso mapa das emerxencias que debería fixar a cobertura territorial cun criterio que nestes momentos todo o mundo recoñece que ten que ser un criterio temporal, non xeográfico, de tempos de resposta máximos de recomendados de 20 minutos. Esta é unha cuestión que o señor conselleiro tamén anunciou a principio desta legislatura pola que estamos agardando. Xa sabemos que vostedes botan a culpa a outras administracións, pero vostedes son o goberno galego, teñen a responsabilidade máxima na materia de coordinación en emerxencias e teñen que resolver esta cuestión. E teñen que resolver sobre todo a cuestión das zonas de sombra, deses concellos que están apagados en materia de emerxencias. Señor director xeral, mire, aquí teño un mapa da provincia de Pontevedra, onde se ve claramente estes concellos que están en branco, pero non están en branco, están mellor, máis ben en negro, porque teñen tempos de resposta que chegan aos 30 ou aos 40 minutos, como se puido ver recentemente tamén nalgúna emerxencia. Estamos a falar dos concellos de Campolameiro, de Moraña, de Cerdedo Cotobade, de Forcarei, de Ponte Caldelas ou da Lama, que reciben o servizo dos parques comarcais, ben do Deza, nun caso, do de Silleda, e tamén dos de Bueu e Ribadumia. E nestes tempos non houve avances para dar unha resposta a esta situación. Vostedes sacaron o tema dos GES como un parche, non, para resolver algunhas cuestións de zonas que recoñecen vostedes que hai moitas que teñen unha mala cobertura, pero están sen resolver moitos destes problemas. E isto, xa digo, é unha cuestión moi importante porque pon en risco os bens e, sobre todo, as vidas das persoas. A poboación está desprotexida e vímolo en casos recentes, tanto no ano 2017, cando houve un incendio en Tenorio, que tiveron que ir os bombeiros desde Ribadumia, ou un caso que se produciu tamén recentemente en Ponte Caldelas, onde tiveron que ir desde a base de Bueu e tardaron máis de 40 minutos. No ano 2017 a Xunta anunciou a revisión do mapa de emerxencias e a comarcalización dos parques das cidades. Anunciou na Xunta de Galiza, anunciou no vicepresidente da Xunta de Galiza e nestes máis de 2 anos case non se produciu ningún avance.
senón dígame vostede en que cidade hubo avances, quitando o caso de Ferrol, que xa viña de atrás, xa había unha financiación conxunta desa cobertura territorial dese parque. Nos outros casos, en cales hubo avances, porque vostedes presumían no 2017 que ian comarcalizar o parque de Ourense, estamos agardando aínda, igual que o de Santiago, igual que outros, non? Entón, diante desta situación, nos pensamos que non queda outra saída que a Xunta, as deputacións, que teñen tamén competencias nesta materia segundo a lei, e os concellos afectados ou prexudicados neste caso, pois traballen conxuntamente e busquen solucións. En este caso, a Xunta de Galiza, a Deputación de Pontevedra e os concellos aos que me referín na miña intervención. Debe haber diálogo e debe haber un acordo para buscar unha solución que para o BNG pasa pola creación dun novo parque de bombeiros que lle dé cobertura a grande parte desta zona de sombra, señor director xeral. Entón, a respecto desta cuestión, queremos formularlle preguntas moi concretas. Primeiro, que medidas prevé adoptar a Xunta de Galiza para dotar do Servizo de Extinción de Incendios e Salvamento aos concellos de Campolameiro, Moraña, Cerredo Cotobade, Forcarei, Ponte Caldelas e Alhama? Se están vostedes a favor da creación dun novo parque de bombeiros que cubra parte deste territorio, ou todo este territorio, se necesario, se lle parece boa solución o feito de que a maior parte dos concellos da provincia de Pontevedra teñan cobertura desde únicamente 5 parques de bombeiros, que, como se pode ver, ademais, neste mapa que lle acabo de ensinar, están todos ubicados na liña de costa, por lo tanto, deixan desprotexida a liña do interior. Se lle parece tamén axeitada a cobertura con 91 bombeiros e quendas de 3 bombeiros para eses parques, e cal considera que é a mellor solución para mellorar a cobertura e a reducción dos tempos de resposta nos concellos da provincia de Pontevedra, que están na zona de sombra, e, sobre todo, nestes, os que me referín na miña intervención, os concellos de Moraña, Campolameiro, Cerredo Cotobade, Forcarei, Ponte Caldelas e Alhama. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Bará. Para contestar a súa pregunta, ten a palabra o señor director xeral de Emerxencias e Interior. Moitas gracias. Evidentemente, señor Bará,